Vale, este programa Exportou o que busca é a exportación de, como ben dice o seu nome, de produtos da nosa provincia. É moi importante que a nosa economía local, nunha situación global de desenvolvemento, pois que crezca. Este crecemento faise, pois, o primeiro paso pola exportación. De mao da Confederación de Empresarios e da propia Diputación, o que se busca é o noso produto local, que é de moitísima calidade, que salga a outros países e que se coñeza. Ahora, como sabéis, pues en estos últimos tiempos, en estos últimos 3 o 4 años, la actividad de las empresas tiene que estar centrada exclusivamente, y ya es una obligación, no es una opción, no solo en la internacionalización, sino también en la sostenibilidad y en la transformación digital de las empresas. Son los 3 pilares básicos y en ellos tenemos que basarnos para que las empresas sean competitivas y sigamos adelante, además en este mercado y en este mundo globalizado. La verdade é que é un placer estar a arrancar unha semana e arrancar unha semana en positivo, arrancar unha semana cun nivel económico, falando de exportación. Bueno, hasta hai pouco falábamos de exportar persoas. Evidentemente, non? Falábamos de emigrar, falábamos de en definitiva, buscar oportunidades fora da nosa terra, e iso, por sorte, e gracias a emprendedores como os que hoxe nos acollen, é historia. E agora falamos de falta de man de obra, falamos de necesidade de traer persoas aquí para traballar, e falamos de exportar. Falamos, en definitiva, de mandar os nosos produtos ao mundo. Nós, como sabedes, somos Frigoríficos Arcos, unha empresa pequena do Carballiño que se dedica á venta e distribución de polvo, especialmente polvo cocido. Xa fai 10 anos, cando nos mudamos para esta nave, un dos nosos obxectivos principais era, e tiñamos moi claro, a exportación. A día de hoxe, vendemos en máis dunha vintena de países e o 20% da nosa facturación ven do mercado exterior. Por iso, eventos como Exportou pois axúdanos as empresas pequenas a poder competir nun mundo globalizado, aparte de darnos o seu apoio a realización de actos que nos axudan a conseguir os nosos obxectivos. Neste tempo que Exportou está funcionando, nós hemos participado en diversas actuacións, misións inversas, consultas, apoio, foros, participamos en algunha misión inversa, e recentemente tamén cos temas de sostenibilidade. Queremos competir, e para competir temos que axudar e apoiar a xente que realmente o merece, a xente que realmente loita por eso. Por tanto, nós estamos para axudar. Vos estades para ter as iniciativas e nós estamos para facilitalas. E así o facemos con programas como este. Hoxe falamos de digitalización, hoxe falamos de exportación, hoxe falamos de competitividade, hoxe falamos de sostenibilidade, palabras que hai moito tempo algunhas non significaban nada, e hoxe é o ADN do funcionamento dunha empresa.